Ya pueden dar de piños moito, non, porque tedes que traballar o día seguinte. Mayoría, escoita, consellería, a siga é maioría. Non, a exclusión, respeta as votacións. Cacicadas, non. Mayoría, escoita, consellería, a siga respeta as votacións. No mes de febreiro procedeuse por parte da Consellería a nomear os representantes nos Consellos Sociales das Universidades. Sabedes que aí a representación sindical só hai 2 postos para 2 organizacións sindicales, entón corresponden ás 2 centrales sindicales con maioría de representación en Galiza. Hasta agora estaban UGT e Comisións Obreiras. A raíz do último proceso electoral, pois a segunda forza sindical somos a CIGA. Entón, no seu momento, cando nos enteramos de que se iba a proceder á renovación dos cargos nos Consellos Sociales, puxémonos en contacto ca Consellería de Educación para informarlle de que nestes momentos nós éramos a segunda forza sindical. Enviámoslle certificacións oficiales da Consellería de Traballo como proba de que eso era así, pero, sin embargo, a Consellería de Educación procedeu igual a nomear os representantes do GT de comisións, excluíndonos a CIGA, nun acto claramente antidemocrático e de falta de respeto que son os actuales datos de representatividade en Galiza. Todo iso motiva que teñamos hoxe aquí esa concentración e que vayamos nestes momentos o compañeiro Anxo, secretario da Federación de CIGA Ensine máis eu, a facer entrega aí deste recurso na Consellería e a ver que pasa, que fai a Consellería ante isto, non? Recurso que pode permitir que se volva a estudiar o tema ou... Bueno, nós entendemos que o recurso vai no sentido de que nós solicitamos que se nome aos representantes da CIGA como membros deses consellos sociales porque é o que nos corresponde por lei. A partir de aí, a ver onde vai a Consellería. Que delegados tendrán vos na segunda posición? Na segunda posición temos, estou falando así de memoria, pero vamos, temos 40 delegados máis que a terceira forza que é a comisión. Nós temos 5.678, me parece, e eles teñen 5.638, vamos, 40 delegados menos. O sea que nas anteriores sabendo 2, ahora deciden sin justificación ninguna. No, ahora van igual, nos consellos sociales das universidades polas centrales sindicales só hai 2 representantes, cousa que nós máis xa tiñamos denunciado fai tempo pedindo que se modificara a lei, porque o normal é que se recollera igual que en todos os consellos sociales a representatividade que fose das 3 organizacións que temos a condición de centrales sindicales máis representativas en Galicia. Eso nunca quixeron aceptalo, mantiveron a representación só de 2 organizacións sindicales e ata agora eran as 2 representativas, máis representativas eran UGT e Comisións, pero a raíz do último proceso que rematou o 31 do 12 do 2007, a segunda forza sindical en Galiza é a CIGA, polo tanto, no sitio de Comisións Obreiras, os representantes de Comisións Obreiras tiñan que entrar os representantes da CIGA e iso foi o que non fixo a Consellería de Educación, volveu a nomear os representantes do CT e de Comisións deixándonos a CIGA excluídos. Tiveses algún tipo de argumentación por parte da Consellería? Sí, hai quen tuvo máis contactos en fixos estes aquí o Anxo, podemos explicar mellor. Sí, bueno, a Consellería é coñecedora desta situación toda. De feito, nós fixemos os nomeamentos antes de que saliran publicados. Despois de 8 días contestamos a Consellería dicindo que, bueno, que eles entendían que cando se iniciara o proceso non éramos ainda a segunda forza sindical e que, polo tanto, iban facer un nomeamento segundo a iniciación dese proceso, non? Cuestión que nos lle deixamos ver que era totalmente ilegal e que evidentemente estaban actuando desde unha posición política, desde unha posición de exclusión, non? Na medida que un acto administrativo, a propia administración ten que corrixilo antes de que o publique, non? De feito, a orden está publicada o 25 de febreiro e a notificación da CIGA de que eran os membros que propoñemos para o Consello Social está feita no día 12 de febreiro, non? Ese é realmente o dato obxectivo no cal demostra que hai mala fe a actuar por parte da Consellería. Bueno, o que agardamos é que teñen ainda unha oportunidade para rectificar, por eso está o recurso de reposición, antes mesmamente que presentar o contencioso administrativo. Pensamos que estamos ante unha actuación que é impropia e totalmente inadecuada, realmente é unha cacicada, con todas as reglas,
por parte da Consellería de Educación, porque saben de antemán que están actuando de maneira ilegal totalmente. Por lo tanto, home, temos que entender que realmente debemos estar sumamente cabreados porque a central sindical, a CIGA, sexa a segunda forza a nivel do país, se non nos entende. E todo isto tamén queremos aclararlo para que non se dean hai malas interpretacións que a CIGA, no ámbito da universidade, tanto no que é nos PAS, é dicir, no personal administrativo, como é nos docentes, é a organización mayoritaria, igual que no resto do ensino público. Pero a representación non se fai polo sector do ensino, senón como central sindical de todo o ámbito laboral. En todo o ámbito laboral, a CIGA é agora a segunda forza sindical. Pero parece ser que o PSOE, neste caso a través da Consellería de Educación, que realmente doeulle moito por resultados finales foi para eso. Os datos teño aquí que preguntabades antes, a CIGA ten 5.628 delegados e Comisións Obreiras 5.588, o sea que hai 40 delegados de diferencia que nos contaba antes. De acordo, gracias. Sí, estamos fumados. No, está en la copia, ¿no? No, o son en negro. Sí. Sí, Os últimos resultados o tema da representación nos consellos sociales das universidades, nós vivimos moito tempo denunciando e exixindo que a representación das organizacións sindicales fora das 3 organizacións sindicales máis representativas, cousa que nunca quixeron aceptar, porque claro, mentre estaba a representación era do GT de comisións, pois tiñan o mal fora, por así decirlo. Bueno, ahora cambiaron as tornas, a raíz das últimas eleccións sindicales, a segunda forza sindical fomos nós, xa nos tuvemos que enterar así oficiosamente de que se estaba no proceso de renovación da representación dos membros dos consellos sociales. Entón, nós puxémonos en contacto a través daqui do compañeiro Anxo da CIGA Ensino, en contacto ca Consellería de Educación, comunicamos que había novos resultados das eleccións, que nós éramos a segunda forza e, polo tanto, que íbamos a nomear a representación que nos correspondía. Así o fixemos, pero por parte da Consellería de Educación non se tuvo en conta a nova representatividade sindical e volveu a nomear aos representantes do GT de Comisións Obreiras nunha actitude clara antidemocrática e de discriminación da nosa organización sindical, o cual é significativo do moito que lle doe, neste caso ao PSOE, pois que a segunda forza sindical en Galicia sexa a CIGA e non sexan outros, non? Ante isto, pois, o único que nos quedou foi presentar este recurso de reposición que vimos de presentar ora aí na Consellería, facer esta concentración e seguiremos dando a batalla para que se nos poña no local que nos corresponde en función dos datos das eleccións sindicais. Probablemente agora a lei se modifique rápido e efectivamente den opción aos 3. Hasta agora era un problema facer o cambio, pero creo que a partir de agora o cambio vai ser rápido, entón próximamente aparecerá tamén as 3 organizacións sindicales con representación nos consellos sociales das universidades. Bueno, é o que nos toca, xa estamos acostumbrados a este tipo de cousas, nosa guardia non a baixamos facilmente, seguiremos loitando polos nosos dereitos, que é o que nos corresponde, non? Nada máis e moitas gracias pola vosa presencia. Pero